Damos pasos deportes. Lois Rodríguez e Silvia Casal cañadores do Trail de San Isidro disputado domingo na pobra do Caramiñal. 200 persoas participaron na segunda proba puntuable para o circuito de carreiras de montaña Arausa Norte 2018 Revolutrion Trail Series. Aínda quedan pendentes as citas de Bealo en Boiro a Castro Barbudo en Rianxo, ademais da prova de ultradistancia que se vai celebrar o 29 de abril, Ultra Trail de Barbanza. Na categoría masculina Loi Rodríguez lograba o primeiro posto do podium tras realizar o percorrido de 12 km e medio en 1 hora e 5 minutos. O segundo posto foi para Esteban Toucedo e o terceiro para Ramón Picos. En categoría feminina Silvia Casal remataba en primeiro lugar, realizando o percorrido nunha hora e 24 minutos. O segundo posto foi para María Mareque e o terceiro para Natalia Sierpes. Na clasificación por equipos o Tribu Trail facíase co primeiro posto. Segundo foi para Barbantia Roda e terceiro, Incor Autovidrio. Durante a entrega de trofeo realizouse unha homenaxe a Alberto Pego, presidente da Comunidade de Montes de Posmarcos falecido o pasado verán. A súa viúva recolleu o Premio a Mérito Deportivo. O ato rematou guardando un minuto de silencio na súa honra. Na clasificación por equipos o Tribu Trail ocupa o podio do circuito.